Boa xente, hoxe vou vos falar sobre o neofalantismo e uns conceitos básicos antes de falar sobre iso, e logo ao final de todo vou falar da miña experiencia persoal. Ben, antes de falar do neofalantismo, sería interesante, eu que gosto tanto de ligar termos, de falarmos de bilingüismo e de diglosia, dos termos fundamentais moito necesarios para comprender o que é o neofalantismo. Ben, o bilingüismo, iso é unha especie de utopía na cual un individuo sería capaz de se expresar en dúas linguas por igual, e iso requeriría, por suposto, unha, digamos, práctica de cualquera das linguas en cualquier ámbito. E isto é imposible. Nas sociedades onde há dúas linguas en convivencia, máis ou menos conflictiva, aínda que hai quen non gosta deste vocabulario bélico, non? Mas existe un conflito entre aspas, non? Há como unha constante fricción entre as dúas linguas. Entón, non existe o tal bilingüismo porque un individuo xa, para pôr un exemplo, un individuo nunha sociedade non pode falar, por exemplo, en galego en cualquier lugar, en todos os ámbitos. Outro día, haberá 2 días ou 3, saiu nun xornal unha noticia que dicía que unha rapariga lle tiña dito un rapaz que non quería saber nada del por un aplicativo destes para combinar e facer as beiras, ou namorar, ou como queiramos chamar, e non quixo saber del porque falaba en galego. Entón, vemos como xa é unha restricción do galego que non ocorrería nunca no castellano, porque aquí ninguén lle dixo a outra persoa non quero saber nada de ti porque falas en castellano. Isto non se deu nunca na vida, xamais, é impensável. Mas sí que acontece ao revés, no caso do galego. Entón, que acontece aí? Xa é unha restricción do uso do galego. Hai xente preconceituosa que non quere saber nada das persoas que utilizan o galego. Entón, pois, unha especie de odio irracional, mesmo lle poderíamos chamar de autoodio, porque moitas delas son galegas. Entón, é un autoodio, un odio hacia a lingua do propio país. Ben, e para alén disto, lín tamén há relativamente pouco, durante esta semana, no Twitter, un comentario dun rapaz que dicía que seu pai tivera de ir a un xuízo e tiña de ir testificar, non? Testemunhar algo. Non lembro agora mesmo o que. E o caso é que ele comezou a falar, contando tal cual tiña acontecido en galego, e o xuíz pediulle que se facía o favor de dicelo en castellano. Nunha sociedade normal, e se houvese lei neste país, un xuíz que traballa na Galiza debería saber perfeitamente usar a lingua do país, que é o galego. Mas como non estamos nun lugar normal, nen democrático, nen nada semellante, pois o pobre home tivo de mudar ao castellano para contar a historia. E tendo en conta que unha persoa ten como lingua primeira o galego, a súa capacidade para elaborar un discurso sempre será moito mellor e máis fluida en galego do que en castellano. Así que a hora de facer de comentar, de facer de testemunhar o que for, este home está xa con dificultades. Xa non é só o difícil que é estar nun sitio deste tipo, ter de ir falar ante a xustiza de cualquier cousa, ainda que sexas inocente, iso é irrelevante. Sempre tes unha presión por estar nun lugar que non é o teu de hábito, e de ter de falar en público, e ter de falar entre unha autoridade. E se iso lle acrecentas a imposibilidade de falar na túa lingua habitual, pois a cousa como que se complica bastante. Entón, isto que ten a ver? Pois o ámbito
xurídico está totalmente imposibilitado, impermeabilizado para o galego. O galego é unha lingua residual neste ámbito e, por tanto, é imposible que tú te comuniques con normalidade na tua lingua nese ámbito e, por tanto, onde está o bilingüismo? O uso da lingua en todos os ámbitos igual, da igual cual uses. Non há, porque non podes usar o galego en todos os ámbitos. Contrariamente, en castellano podes falar en cualquier ámbito, en galego non. Por tanto, non existe un bilingüismo entre galego e castellano, e nen existe ninguna sociedade. Nunca existe ese bilingüismo. Por pôr un exemplo máis, hai un gamer, un xogador moito famoso, que aparece no YouTube, en plataformas como Twitch TV, etc, que tampouco quero facer publicidade destas plataformas, que se chama, bueno, o seu nome, digamos, de traballo, no? De gamer, é Swifty, que xoga xogos varios de Blizzard Entertainment, que, como por exemplo World of Warcraft, que é basicamente no que é máis coñecido. Pois este home, a súa mai, se mal non lembro, era do sur de América, era de Porto Rico, e o seu pai era estadounidense. Entón, el, pois non, ten moitas posibilidades de ser bilingüe, non é? Porque un pai falaba de unha forma, a mãe falaba de outra, entón el ten coñecimento das dúas linguas. E por un momento pensou en facer o canal de YouTube un para cada lingua. Un falando en inglés e outro falando en castellano. O de castellano final acabou desaparecendo, se mal non lembro, porque non tiña unha audiencia moito boa, requería moito traballo facelo en dúas linguas, e tamén, ainda que non o diga el, pois existe unha cousa que basicamente é o capital, non? O capital que significa? Que se tú fas un vídeo en castellano, YouTube vaiche pagar, ben, iso tendo en conta que estexas dentro da xente que traballa un pouco, como que andi, dentro do YouTube. O que fala en castellano vanlle dar unha cuantidade de diñeiro. Bótalle, isto non é unha cifra real, mas bótalle o que sei. Pois cada tantas visitas que che paguen €1. Pois se tú estás a facer o mesmo vídeo, só que falando en inglés, paganche 3. Algo do tipo diso. Digamos que a lingua, de alguma maneira, o que consegue é audiencia. Se tú tes a audiencia dos países anglosaxóns que falan inglés, vanche pagar 3 veces máis do que se tú falas en castellano e tes a audiencia dos lugares onde se fala castellano. O diñeiro está ao redor diso, dependendo da zona onde vexan os teus vídeos, é dicir, as zonas teñen unhas linguas predominantes e iso vai facer que teñas máis visitas. Para além de que o inglés é considerado unha lingua internacional, entre aspas, é moito falada, e entón, por tanto, pois, xa non só nos países anglosaxóns verían os seus vídeos, senón que tamén nos outros que falan castellano, etc, e, por tanto, sería unha inutilidade andar mudando de lingua para o castellano, porque non dá diñeiro. Sería ir para o inglés directamente. Entón, pois, iso é outra cosa que está aí polo fondo. Mas non me quero entreter con este asunto. Imos ir ao que importa. Non existe ese famoso bilingüismo, é unha fantasía. É mesmo utilizada por algúns gobernos como unha excusa, digamos, para darlle a mesma preferencia ás dúas linguas que conviven nun lugar, é dicer, os mesmos apoios para as dúas linguas, sabendo que hai unha que está en clara desvantaxe e que está sendo substituída. Entón, ese goberno é un goberno lingüicida que intenta eliminar a lingua propia do lugar, porque a lingua que desaparece sempre é a lingua propia do lugar sustituída por unha lingua que chegou posteriormente. Entón, temos aquí un caso, que é o caso do galego, que, seguirei comentando, porque xa comentei o primeiro artigo no vídeo anterior, un artigo sobre o reintegracionismo, ten bastante a ver tamén con normalización lingüística e conceitos moito relacionados con este, entón non me vou parar moito. Vamos ir co seguinte termo, porque xa van 10 minutos. A diglosia. A diglosia é xustamente a situación
que temos agora, é unha situación diglósica. A diglosia é unha situación lingüística en que unha lingua está por cima da outra. É dicir, no territorio falase dúas linguas, mas há unha delas que é a lingua do imperio, non? Neste caso, no caso do galego, o castellano, que é o tamén chamado nos estudos de sociolingüística lingua teito, que é a lingua que está a sustituir a que era deste lugar, que é o galego, a única lingua propia da Galiza, como ben di o Estatuto de Autonomía. Entón, o que temos aquí, como comentaba, é unha diferenza de que tú non podes utilizar a lingua nos mesmos ámbitos que no castellano, no caso do galego, e, por tanto, non te podes expresar na túa lingua indo a certos lugares. E no caso de xurídico, foi un exemplo, mas podría ser aparecer moitísimos lugares máis, podría contar experiencias persoais. Por exemplo, hai 3 ou 4 anos fun comprar un colchón a Coruña, zona do polígono, non sei, era o polígono da Grela, penso que é, por onde está, perto onde está o Macro, non sei, había aí máis cousas, Dolce Vita, había antes, cousas varias destas. Pois había un lugar aí que venden colchós, supoño que ainda estará, e chego, estaba falando coa señora, pedíndolle un colchón para un apartamento da Coruña, do meu pai, que quería alugalo, entón, como que tiña ali a rapariga, unha das que estaba alugado para estudantes, dixo que tiña o lombo mal e se lle podía por outro colchón. Entón meu pai foi e comproulle un colchón novo. Entón fun eu buscar ali a ver que prezos tiñan, a ver se eran bons e tal. E fun xunto a señora, e a señora, pois, chegou un momento, aos 2 minutos 3 de estar falando con ela, es que yo llevo viviendo aquí 7 años, no sei qué, e non soy de fuera, e tal, como tentando me convencer de que mudase ao castellano, para falar con ela. Unha señora que levaba vivendo na Galiza 7 anos, pedíndome que mudase o castellano cando me estaba comprendendo perfectamente falando en galego. A chave estaba en que pasei do que me dixo totalmente e seguín falando na miña lingua tranquilísimamente e fixen todo, comprei o colchón e xa está. E acabouse o conto. Mas están eses preconceitos lingüísticos, están esas tonterías que ten moita xente, mas está na forza de cada un, porque non todos teñen a mesma forza, é aguantar aí e tirar para diante. Porque se esta señora non lle fixesen caso desta estupidez e 7 anos estivesen a falar con ela en galego, estaría normalizado xa o ir en galego e non tería problema, mas non se dá este caso. Ben, este foi outro exemplo. Comendados estes 2 conceitos básicos de lingüismo e diglosia, compre falarmos agora do neofalantismo. Que é o neofalantismo? O neofalantismo é un fenómeno que podríamos falar dentro da sociolingüística en que un individuo cuxa lingua primeira é a lingua teito, a lingua que substitúe a propia do lugar, digamos, un individuo que fala esta lingua pasa a falar a lingua que está a ser substituída. Entón, o neofalantismo, neste caso, é a tentativa a nivel individual unha persoa de tentar recuperar a lingua propia do seu lugar e deixar a lingua súa primeira, que era a lingua que sustituía. Por un exemplo, se no galego, se o caso do galego, o galego está a ser sustituído polo castellano e cada vez é menos falado, un individuo que fala castellano pasaría a falar galego e sería neofalante. Neo, de novo, falante, de quen fala. Ben, entón, esta persoa tería de pasar pois, por determinados procesos para chegar a pois, dominar e estar confortável dentro desta nova lingua, entre aspas, para el, porque dependendo da situación do individuo, a lingua pode ser algo que estexa perto ou que estexa lonxe. Quero dicer, non é o mesmo un neofalante pois dunha persoa que naceu na cidade, por un exemplo, na Coruña, onde o galego é residual non o seguinte, é dicer, non vou falar de porcentaxes porque sería
sería mentir, porque non sei das porcentaxes reais, mas morei na Coruña 10 anos, e podo contar cos dedos das maus a xente que fala en galego comigo na rúa, ou nos negocios. Entón, dito isto, unha persoa da Coruña, por exemplo, que falase castellano, que o ambiente social fale en castellano, etc, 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 que esta persoa mude para o galego é moitísimo máis difícil. Levar isto a cabo é moito máis difícil do que unha persoa que naceu, como, por exemplo, eu nací en Santiago, mas son de Ordes. Entón, se son de Ordes, a maioría dos rapaces, das raparigas, no meu instituto, no colexo, etc., falaban en galego, a maioría delas. Non é o meu caso, por iso eu vou falar do meu caso particular ao final de todo. Falaban castellano, que foi o que me ensinaron en casa, e era a miña lingua primeira, até hai uns anos. Ben, non é o mesmo caso o meu que o caso deles, porque eu convivín con persoas que falaban en galego habitualmente, até hai 10, 11 anos, 12, que xa fun para a Coruña, e agora mesmo estou en Portugal de paso, mas voltarei agora dentro de nada para Galiza de novo, para a miña vila. Mas estive moitísimos anos morando na Coruña, e entón, pois, eu sei como está o tema ali. E non é mesmo o meu caso, que convivín co galego, que adquirín o galego pasivamente, do que unha persoa da cidade que non recebeu ese apoio pasivo, non? Esas persoas, agora mesmo, co avance da tecnoloxía e demais, teñen acceso a moitos materiais audiovisuais que lles poden ser de utilidade, e que é unha forma deles achegaren ao galego. Mas, no meu caso, como xa digo, eu xa tiña o galego dentro de min pasivamente. E mesmo meus avós falaban en galego, e, por tanto, ainda que meus pais non o falasen, recebino tamén por parte da familia. Os meus pais estarían dentro deses que chaman xeración bilingüe, non? Esa falsa relación bilingüe de quen está a perder a lingua. O caso da miña mãe, ela recebeu o galego como primeira e logo adquiriu o castellano como segunda e utiliza as dúas habitualmente e diariamente. Mas a súa competencia lingüística en galego é superior a súa competencia lingüística en castellano, por moito que lle moleste que yo comente. E, no caso do meu pai, é o contrario. O meu pai, seus pais emigraron, o seu pai morreu moito novo, meu avó, sendo el moi novo, entón, pois, só tiña a súa mãe, e a súa mãe estaba migrada, e el tivo que, pois, estudar en colexios destes, como lle chaman, estes colexios que moran os rapaces neles e todo, me sai agora mesmo a palabra, concertado nunha palabra, non sei, non me sai agora mesmo a palabra, mas que tivo de viver nos propio colexio e todo o tema, receber ensinanza, e claro, estamos a falar do tardo franquismo, e todo era obrigado en castellano, a súa educación foi en castellano, etc, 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 entón a súa primeira lingua é o castellano. Fala galego como segunda lingua, e utilizo tamén habitualmente, mas é un galego bastante deteriorado, é pouco comparável co que fala a miña mãe ou co que falaría a miña avó, que era moitísimo superior, cualquer delas. Ben, dito isto, que estou un pouco a desviarme do asunto, o neofalantismo. Isto é un fenómeno bastante curioso e que moitas veces é asociado coa ideoloxía. O recoñecer o individuo que está nunha sociedade onde hai unha desigualdade moito grande, onde se está a perder o galego, esa necesidade de recuperar o propio, de estar, digamos, como explicalo, de ter esa consciencia, non? Lingüística, iso levo tamén a facer algunha mudanza en termos ideolóxicos e demais, que moita xente asocia, pois, iso cunha virada hacia o nacionalismo galego ou parvadas do tipo. Que pode ser nalgúns casos, mas non ten por que ser iso sempre.
mas vendo que hai certos partidos que se dedican a eliminar o galego directamente coas súas políticas lingüicidas, é normal que as persoas que tenten defender a súa lingua acaben indo hacia partidos que din facelo. En principio, é que teñen feito cousas. Entón, ese é o problema. Se non se quere que se relacione a defensa da lingua do país e demais con certos partidos, sería bon que todos os partidos defendesen a lingua do país, cousa que non se está a dar. É bon, é máis do que visto que últimamente hai ataques á lingua desde dentro e desde fora. Un exemplo é unha noticia que saiu hai pouco dun fulano que foi a xuízo, que levou a xuízo a xente, penso que foi do Conservatorio de Vigo, porque utilizaban o galego para se comunicaren na documentación do conservatorio. Ollade, até que ponto hai lingüicidas e xente con autoodio neste país que non queren, nin que teñen esa posibilidade de ter o galego como lingua de comunicación dentro dunha institución tan normal como un centro de ensino de música, un conservatorio. Impresionante. Pois isto é o que há. Lingüicidas e persoas as que lle prestan atención e as que publicitan, que son persoas con preconceitos, que só queren eliminar a diversidade dos países dentro do Estado, etc, etc. Ben, non me vou entreter, porque además esta xente dame bastante noxo, e non vou perder o meu tempo con eles, porque non valen un peso. Ben, que dicervos eu? Si, a situación pois, é iso, un neofalante o que tenta é iso, facer unha recuperación da súa lingua, e vai pasando por diversas fases, e dependendo da súa situación inicial, pois resultaralles máis difícil ou menos pasar dunha lingua para outra, no que se refere a ese salto que de confianza, non? Unha confianza que tes porque tú comezas a falar unha lingua nova e tes ese medo de cometer moitos erros, cousas destas. Mas eu animo toda a xente que queira pasar o galego, o castellano po galego, animos porque, por favor, ninguén fala ben. Non existe a perfeición en ningunha lingua, ninguén fala ben. No mundo ninguén non fala ben, e menos no galego. En galego non fala ben nin Cristo. Non se dá. Nin eu falo ben en galego, é imposible. Non é que fale ben en galego. Por tanto, que máis vos dá? Tentades, se tendes erros, téndelos, logo xe iredes corrixindo e iredes mellorando. Eso son tonterías, non hai que ter medo. É máis, que pasa? Tú vas a aprender inglés, estás millóns de erros, e ainda así non cagas por ti e non te botas para atrás, non? Teño de aprender inglés, todo o mundo vai aprender inglés, pois vamos a aprender inglés. O galego é o mesmo, é outra lingua. É máis fácil porque é unha lingua romance, está máis de perto. Que tamén é máis fácil nese sentido, máis difícil no sentido en que se parece tanto ás veces que, ai, carallo, xa non sei, estou a falar ben, estou a falar mal, que é nervioso, ter nervos, ter nervios, non? Que conservo o latino, non o conserva, non teño moita idea, pois aí há certas dúbidas. Tamén podería eu ter dúbidas de se a Real Academia Galega fixo ben en por na norma que é nervios e nervioso, non? Igual que en castellano, e non nervos e nervoso, igual que no resto do romance. Por que conserva o i aí neste caso? E, por exemplo, na forma estudoso, estudar, e demais quitan o i, cando no romance todo o mundo utiliza estudioso, non? É que non se pode tentar esmagar así como lles dá a gana, xete, facer o que lles peta. Pois igual que eles fan o que lles sae do cu e falan e obrigan a que tú escrevas como eles lles dá a gana, tú podes falar como che pete. Podes falar como che pete. Tes erros depende para quen. Se pensas nunha norma, tes erros. Se pensas na outra, non os tes. Non? É relativo. E as normas son para escrita. Quer dizer, se tú levas a norma a fala, pois tes ese pensamento de meto isto por aquí, meto isto por alá. Mas non pasa nada. Anda para diante, fala e vas aprendendo. Vas lendo e vas aprendendo. É así. E ainda así moitos dos que escreven tampouco teñen moita idea. Así que non fagades moito caso e vos animades, vos se tira para diante. Que o primeiro é falalo. Logo xa chegará o demais, non? Xa iremos mellorando. Tudo se vai mellorando co tempo. A práctica é o que fai tudo. Ben, entón, sobre todo, pois, agora que estou falando no neofalantismo,
que estou chegando xa dentro de nada, meia hora, comentarvos dúas cousas. Unha, que está a miña compañeira de carreira, señoriña Zas, está a facer o seu doutoramento, María Zas, sobre o neofalantismo. Ollo a iso, cando saia ese traballazo, habrá que lle botar un ollo en contundencia, hai que botarlle un ollo e ver toda esa información que vai ser moito interesante e que pode ser de grande axuda. E tamén mandalle un saúdo a miña querida amiga da zona de Lugo, de Rábade, máis especificamente de Caboy, ou como lle chaman por aí, Cowboy, a miña amiga Clara. Anímate, non teñas medo, dá o paso, que xa levas moito tempo con ganas, dá o paso e tira para diante, que estamos todos para apoiarte. E ben, logo, fora desta cuña publicitaria, pasamos ao meu caso específico, ainda que xa adiantei un pouco del. E tampouco vou a profundizar moitísimo máis no caso do neofalantismo, ainda que se podría falar moitísimo, mas o vídeo ficaría super longo e non habría que no vise. Entón, podedes buscar pola net, que hai moita información sobre o tema. Bueno, moita é moito falar, mas hai información no abondo como para comprendermos de que vai o asunto. E por último o meu caso. Ben, o meu caso, como xa dicía, eu son un rapaz de vila, non son de cidade, eu teño un coñecimento pasivo, recibín un sotaque pasivamente, ademais, todo pasivamente por parte de familia, dos meus avós, e por parte dos meus compañeiros de escola, aos que lles teño moito que agradecer, claramente. Pois foi grazas a eles que eu agora estou nesta posición e a facilidade que tiven de chegar a ela, non? No meu caso, como neofalante, como aconteceu isto? Eu falaba sempre en castellano porque foi o que me chegou, pois, por familia. Meu pai falaba en castellano, miña mãe mudaba ao castellano para falar comigo, co meu irmão, e entón, pois, nós falábamos castellano. Non tiñamos ningún tipo de preconceito, pois, nos negocios de meus pais, a xente falaba maioritariamente en galego. Meus pais mudaban para o galego para falar con eles, cando falaban en galego, cando non falaban castellano, etcétera, etcétera. E fomos educados na idea de que un debe falar no que lle falen. Que iso é unha estupidez de aquí a pasado mañá. É dicir, se tú moras na Galiza, há un ensino do galego en todos os institutos, todo o mundo ten coñecimentos de galego, ainda que alguén che fale en castellano, o seu coñecimento de galego é total, por que vas mudar para falar con ele en castellano? Iso non é educación, é estupidez, porque ele ten coñecimentos absolutos de galego, tú podes falar en galego, ele vai comprendelo ben e tú non tes obriga ninguna de mudar de lingua. Se é estranxeiro, mudas de lingua, se non comprende, mas se é daqui, para que vas mudar de lingua? Iso é unha estupidez. Entón eu xa aprendín iso, xa tempo atrás, xa non mudo nunca. Aí falando con xente por aí, non mudo, é tontería. Eles comprenden. A lei, supostamente, favorece que todo o mundo saiba. Por tanto, partimos da base de que todo o mundo sabe. Se todo o mundo sabe, pode utilizalo. E nada máis. Ben, fora disto xa. Como foi o meu paso? Eu fui para Coruña e estudar informática, deixeino. Logo, fui facer inglés, que era o que se me daba ben. E fixen inglés. E levaba xa 2 anos de 4 da carreira, que son agora cheguei co grau, xusto comezaba ese ano o grau, se mal non lembro, cando comecei con informática era a licenciatura. Logo chegou o grau, cando pasei inglés, xa entrei no grau. Entón, pois levaba 2 anos de grau, que no caso da Universidade da Coruña son anos que partillanse entre todos os graus de linguas, entre inglés, castellano e galego, non? Un galego-portugués, no caso da Coruña, que van xuntas as dúas cousas. E, pois, fixen 2 anos comuns, e, non sei, sentía saudades do galego, porque non o tiña, por ali, pola Coruña. Tiña algúns colegas, sobre todo o meu compañeiro de apartamento, Anxo, que é da Mariña, que falaba galego sempre, do que tiven sempre, pois, que me mantivo un pouco na onda. Tive un compañeiro tamén de Carballo, o Marcos. Tiven así varias persoas ao redor que falaban galego. E entón, pois, sempre foi unha constante que estaba aí, só que prácticamente non había ninguén que falaba en galego, e dixen, pois,
vou mudar eu para galego. E decidino, e fíxeno. É como fixo. Pois fui mudando pouco a pouco. Primeiro comecei escrevendo todos os días. Comecei escrevendo en galego castellano, pipán, e tira para diante. E pouco a pouco escrevía fatal, cometía moitísimos erros. Seino porque reviso o Facebook de cando escribía, daquelas veces saime isto de que che saen as memorias de atrás, e leo, poño a ler e digo, ostras, que burricán era o daquela, non? Pouco sabía. E agora xa fui mellorando, e agora xa as vexo máis claras, xa me podo corrixir como se fose como se o meu eu pasado fose o meu alumno, e corrixo os meus erros. E venlle esa alegría, porque sabe que mellorou, é un beso contento de ter mellorado, de ter feito un traballo tan bon, que non é perfeito, mas as melloras cada día son maiores. Entón, pois, un séntese máis poderoso, máis forte, para seguir para diante, para mellorar máis. Entón, primeiro mudei así a escrita. E fun facendo, mudei a escrita, comecei a escrever en galego castellano, coa norma da Real Academia e do ILG. E logo decidín pasar a falar galego. Entón comecei a falar galego con toda a xente da Coruña, indo negocios, demais, tal, comecei a falar, tudo ben. Algúns vellos que había pola rúa na Coruña, que tamén son os únicos que falan en galego prácticamente, e falaban galego, e tal, non sei que, e botaban uns contos. E logo foi así a cousa, dunha pa outra, coñecín a Pilar Pallarés tamén por ali pola Coruña, falei con ela moitas veces, ainda convino ás veces con ela para botar uns contos, e nada, fun así aos poucos. E logo fun ampliando cos meus antigos colegas, e comecei a falar con eles en galego. Foi un paso máis forte, máis difícil, que levou máis tempo, mas fíxeno. E logo dei pa diante xa, con todo o Cristo, falar con todos en galego. Só falta un paso por dar, falalo coa familia. Coa familia refírome con meus pais e con meu irmão. Co resto das persoas do universo, do planeta Terra, que falan galego, eu falo en galego. E con galego refírome a toda a variedade galaica, que estou aquí en Coimbra e falan galego todos. Un galego, un sotaque un bocado extraño, mas entendémonos e falamos, non temos dúbida, non? Se hai alguna cousa que falla unha palabra, explícase. Tu non sabes unha palabra, eu que sei. Imagina que eu non soubese o que é un alface. Non sei o que é un alface. E digo-lle, pois, esta cousa de aquí. Ou, pois, iso que se fai a salada con iso, tal. Entón, claro, se non soubese eu diría leituga, non? E eles teñen esa palabra que ven do árabe, alface. Xa sabedes que moitas das palabras que comezan por al, como alfombra, alface, etc., veñen do árabe. E entón nós temos leituga, que ven de lactuca, que é pois a palabra latina, que en galego xa foi unha evolución directa, mantemos a palabra, temos a palabra así patrimonial galega, e eles pois teñen esa palabra que lles ven do árabe e que utilizan habitualmente. Pois, se non sei, explícome, e xa está. Non hai que mudar de lingua. Iso debería de se tomar exemplo na Galiza igual. Non sabes o que é isto? Pois explícallo, define o que é isto. Explícalo e xa está. Non tens que andar utilizando outras linguas, facendo traduccións ridículas. Se lle explicas, aprendes. E isto aplicado con todas as linguas que existen. Falas inglés, non sei que é esta palabra. Pois, pregúntaslle, what's the meaning of this? O que sexa. Pregúntaslle. I understand, whatever. Vais perguntando. Que é o que é isto? Describe it, etc. Descreve-o. Tu buscas a vida, a mellor forma de aprender unha lingua é meténdote nesa lingua, inmersón nesa lingua, non buscando traducións ridículas cada 2x3. Porque tú así non aprendes, non acabas de aprender. A mellor forma é meterte dentro. Tú falas unha cousa, non sei que, chega un momento que non entendas. Non entendo. Que é isto? Tal, non sei que. Entón conversas. Facilitas a túa conversa, iso vai fluindo, vas gañando unha confianza, vas gañando un coñecimento que ao final iso axúdache moitismo. Ben, non me entreteño moito máis. Primeiro fun pasando por esas fases e agora mesmo pois estou nesta fase final, que é esa, mas é que non me apetece moito facer esa última fase, nem para min é relevante como neofalante, como persoa digamos concienciada,
completamente coa lingua, non vexo necesidade a nivel privado de mudar esa lingua. Non o vexo, sinceramente, porque o importante para min agora é sair de casa e que todo o mundo vexa que falo galego, aínda que non o vexa, aínda que non reparen, estou aí, son un máis, estou a facer a diferenza, estou dentro desa marea, dentro desa maré constante de xente e estou achegando esa posibilidade para que tú te dirixes a min e falarmos os dous e mellorarmos os dous. E esa é a chave, e aí está o neofalantismo. A cuestión é ter valor e tirar para adiante, e non ter preconceitos lingüísticos, é iso, é aprender outra lingua, é máis unha lingua, nen máis nen menos, nen mellor nen peor, é unha lingua máis, é patrimonio, e é nosa, é a nosa lingua. Non hai nada mellor do que iso, porque non hai palabras que poden suplir o que temos aquí. A nosa expresividade, os nosos refráns, os nosos ditos, todo o que temos é insuperável. É patrimonio insuperável e debemos mantelo e debemos loitar por ele. E aí vou deixar finalmente este vídeo. Espero que sexa de utilidade para alguén que tente mudar de lingua. Non comentei o meu paso ao reintegracionismo. O meu paso ao reintegracionismo, se pasei ao galego cando estaba xa nos 2 últimos anos da carreira de inglés, logo fixen porque adorei directamente, fixen galego e portugués, carreira, aprendi moitísimo, imenso, aprendín, e ainda estou a aprender ainda agora, todos os días aprendo algunha cousa. E logo cando entrei ali e aprendín máis, cando vin o que había co galego, o que aconteceu co tema das normas e demais, non hesitei moito. Fun entrando no reintegracionismo aos poucos, cometendo moitísimos erros, sentindo un pouco de vergoña, porque era como aprender de novo a escrever, como quen di. Mas foi un ano, xa controlaba moitísimo, levando un ano escrevendo. 2 anos xa me sentía bastante confiante. E agora, pois, non sei os anos, penso que levo 3 anos, tampouco levo un universo de tempo, mas síntome cada día máis confiante. Cada día cometo menos erros, cada día practico máis, é levalo ao papel cada día. E outra cousa que me axudou moito co galego foi por todas as aplicacións e por o telemóvel en galego daqui, de Portugal, en portugués que lle chaman. Pois en todo en portugués, todas as series, todo o que vexo está en galego do Brasil, de Portugal, sobre todo do Brasil, todos os seriados, todas estas cousas na Netflix, puxeno todo. É que é unha pasada. Primeiro con lexendados, que din en castellano os subtítulos, lexendados. E comecei a aprender vocabulario do galego dali, mas que coincidía tantas cousas. Mudan algunhas colocacións de pronomes, algún vocabulario específico, pero da igual, é galego. Cando comentan, que bosta, non sei que, ou que merda, ou cousas do tipo, este tipo que é galego que fai ali, é alucinante. Non, eu digo a serio. Se queredes recuperar a lingua, estades a tardar. Póndeo todo en galego de fora, deixade o castellano que vos está a atrapallar e tira para adiante, porque o castellano está aí sempre, faga o que fagas. Saes a rúa, os sinais da rúa están en castellano, os negocios están en castellano, os xornais están en castellano, a televisión está en castellano, cualquier cousa, a xustiza está en castellano, os sergas na maioría dos casos, o sistema de saúde está en castellano, ou nun sucedáneo de galego que non é galego, nen é nada, galego mal escrito, non é galego, é algo que tenta ser galego escrito con ortografía castellana e mal escrito, construcións castellanas e demais. E na universidade igual, castellano prácticamente, porque é unha traducción literal do castellano para o galego. Deixa moitas cousas do castellano na lingua e tú, pois, vas e tragas con iso. A única forma de recuperarmos a lingua, xa o vexo, é a través do portugués. Do galego de Portugal ou do Brasil.
Iso, todos os días, aí, vendo cousas, lendo cousas, escrevendo, acabas falando un galego depuradísimo, depuradísimo. E con moita facilidade, moitísimo máis fácil que tentar a través do outro, porque o galego está tan mal que cada escritor escreve aínda dun xeito diferente, como lle dá gana. E persoas que teñen coñecementos de linguas reais poden velo. Un escritor, eu que sei, para porvos un exemplo, non sei, ficar en casa, quedar na casa, variacións moitísimas. É imposible, cada un escreve dunha forma moito diferente, xa non é só que existan duplicidades, bel, ble, até, ata, non sei que, senón que há xente que mete os artigos cando non é, nas perífrases, etc. É unha cousa impresionante, está fatal, está totalmente fatal. Os escritores cada un escreve da súa maneira, e que cada un ten unha educación distinta, non dá xeito, dígolo a serio. Pegade por aí, temos ferramentas co portugués, temos correctores, a moreas deles, dicionarios a moreas deles, xunto co Estravís, que nos conecta con todo ese mundo. Cualquier dúbida, dicionario Estravís. E xa está. Queres saber como é esta palabra? Non é en Portugal, non me importa. Uso porque aparece no Estravís. Se o Estravís pon que esa palabra é galega, a tomar polo saco. E aprendes por aí, vas aprendendo, Estravís, palabra. Como o Estravís ten todas as variantes, todas as variedades das palabras de todas as zonas, xa sabes, confianza absoluta. Entras no dicionario da RAG, venches as ganas de voume suicidar. Non hai nada, non hai unha palabra aí. Non sei en que lingua falan na miña casa, non sei en que lingua falan en casa porque non aparece nada no dicionario. Nunca, quase nunca. Vas ao Estravís, está todo. Está todas as variantes, e dices tú, ya, ben, pois sei qual é a variante, sei qual é a outra forma. Por exemplo, eu que sei, buscas, non sei, lasca, non buscas lisca, e apareceche lasca, que tamén é. Ou buscas rixós, apareceche, porque na miña zona é rixós, mas ao outro lado é rixóns, e no outro lado é roxóns, sabe? É unha variedade inmensa. Mas o Estravís leva conta desas cousas. Buscas unha, sabes como é a outra, entón podes buscar outras formas, se son coincidentes, se fala así fora tamén. Entón podes ter unha consciencia de o que falo é da miña zona só, falase tamén no outro lado así, entón viaxas e logo vas aprendendo variantes das palabras e demais, e acabas saindo dali incrível, uns coñecimentos incríveis. E é todo aprender. Nunca tan feliz foi na vida, que mo diría que aprender era tan difícil e agora é ter ganas, é ter esa curiosidade e aprendes. E nada máis, que isto xa foi longuísimo. Non quería que chegase a este ponto, quería que fose menos. Prácticamente a metade non foi. Bom, pois nada, saúdos a todos, esta é a miña experiencia e anímovos os que faltedes por dar ese paso, non? Por subir ese degrau, ese chanzo, non? E anímovos a que avancedes en medo, é cousa de tempo. E acabaredes con un orgullo, unha forza, sen limites, sen palabras. Nunca é difícil de explicalo até que chegas ali. Cando chegas ali, xa notas que superaches os medos, superaches as adversidades e tes unhas competencias e unhas capacidades totalmente novas e és unha persoa nova. Literalmente és unha persoa nova. E nada máis. Grande abrazo a todo o mundo, aperta, até o próximo vídeo.